Deixalle sitio a tua irmá que cabemos os tres. Coño. Sí. ¡Adiante! Como andamos, letrado? Que? Botando unha cestiña antes da cea, Pareceme moi ben. Hai que oxigenar a mente. Atenda. Trai unha idea fantástica para un programa de televisión. Xente. Un programa moderno. Como se este país fose verdadeiramente libre e democrático. Xa, non me diga máis. Fala vostede dun luar en pelotas, un supermartes en pelotas, un telexornal... Ah, non, o supermartes se rematou. Non me digas. Sí, acompáñenos, pero en pelotas. Non ten nada que ver con nada disso. Eu quería facer un programa de televisión sobre a monarquía. Non me diga máis, con todo Dios en pelotas, claro. Home, que manía ten vostede de poñer en pelotas a xente. Non. Eu quería facer un programa sobre a monarquía coas mellores figuras da monarquía e da nobleza europea. Por exemplo, Lady Di, Guillermo Kaiser, o rei das tartas de Mondoñedo, e como figura estelar, el rei de España. Que lle parece? Era a idea máis audaz e brillante que escoitei na miña vida. Ah, que sí? Habían, escoite, para cando estaría lista esa maravilla? Iso é o mellor de todo, abogado. Para agora mesmo. A monarquía, Lady Di, o rei das tartas de Mondoñedo e, por suposto, os nosos reis. Só faltaría. Hola, gallego. Me dirijo a vosotros para anunciaros que el programa de Air Galicia de esta noche va de la monarquía, la realeza y todas esas cosas. Espero que os guste. Atentos, que ya empieza. Pois o galego élle moi monárquico, sí señor. A min fixéronme rei por saber bater a clara de ovo, sabe? Jo, esos sí que son tíos salados y no Jiménez los Santos. Que dixo? Eu que sei, pailán. Eu son Lady Di e só entendo se me falan en inglés. A ver, amigos, un poco de silencio. Me gustaría anunciaros algo. Agora, en canto empece a falar, dígolle: ¿por qué no te callas? Ya verás que risa. Humor inglés, cabeza cuadrada. Me llena de orgullo y satisfacción anunciar una iniciativa que espero contribuya a estrechar la relación con mis queridos súbditos. Oiches, Kaiser Guillermo, ti entendes algo, rei? Home, non. O español tan pechado non entendo. Normal. Desde hoy mismo iniciaré una serie de visitas de incógnito por las tierras de España con la esperanza y la intención de conocer mejor y más profundamente sus singulares valores. Ois, e dixo con quen anda agora o marichalar? Non, diso aínda non diso nada. Y así os pido, amigos míos, que levantéis conmigo las copas para brindar por el éxito de esta iniciativa que espero y deseo que... ¿Por qué no te callas? Era unha broma. Diana, deberías tener mucho cuidado con tu sentido del humor. Que? De marichalar ainda non dixo nada, non? Buah, Costode, como mola esta combinación de pibas machacadas co botellón, neno. Dalle un toque salgado exquisito. Buah, é que ti esa persona que conozo que mellor fai o botellón. Esa number one. Sabes, desde a nocilla de 2 sabores, isto é o máis rico que probei na miña vida. Buenos días, chavales. ¿Qué? Hablando de gastronomía... Buah, Costode, menudo tío máis ganso, neno. Buah, pero ti non serás Pau Gasol. No, hombre, no. Soy Juan Carlos, el rey de España. Buah, e te que di?
reis. É que eu non me acordo da cara do rei. Non sei se é de España ou non. A min some de algo, Sí. ¿Y qué hacéis aquí, en la calle? ¿Jugar a algo? Oh, que va, estamos privando do botellón. Mire, este é o botellón. O rei, o botellón. Qué simpáticos sois los gallegos, madre de Dios. Y vivís por aquí cerca, supongo. Buah, sí, aquí arriba. Se me está ocurriendo que a miña Purila ia flipar se lle leva un rei a casa, neno. Buah, fijo, porque os puriles flipan con estos pavos. Descarado. No entiendo bien lo que decís. ¿Eso es gallego? Va, sí, pero tranquilo, su ilustrísima majestad. Déixese levar. Vaya, que lle imos levar cunha xente mogollón de guapa. Buah, venga, va. Vamos. ¡Ay, Lalelo! Bos días. Hoxe imos coñecer unha muller extraordinaria. Chámase Manuela Moscoso. Bos días, Manuela. ¡Ay, qué sorpresa! Buenos días, nos de Dios y la Virgen. Pero que está facendo hoxe, Manuela? Bueno, pues sempre o teu programa, pero hoxe estou poñendo aquí unhas fotografías dos reis, estou poñendo aquí nos carballos da miña beijada de coita. Non sabía que fose vostede tan monárquica, mira. Por non, son moi monárquicas, son máis ben republicana de nuestra majestad. E logo é como é que ten toda a carballeira chea de fotos dos reis. E para que vai ser, burriña, para asustar os pirómanos. Non entendo nada, Ai, pois parece mentira, unha rapaza como a ti, tamén vestida de tanta clase e tantos estudios como tens que ter. Mira, se te pillan queimando unha foto do rei de España, caicho pelo, non che chega canto tes a pagar esa deuda. Xa, pero se te collen queimando montes, tamén che cae un bo paquete, Manuela. Pero ese é o fandango, miña amiga, que resulta que os pirómenos non pillan a ningún, pero unha persona que queima unha foto do rei de España cae como unha mosca, lo pillan al momento. Mira, non te poñes aí mirando. Faime o favor. Agárrame destas ampliacións que fixen eu, toma. E diante miña a pejar polos carballos, eu que das carrascade. Pero que, Manuela, eu hoxe estou aquí para que lle cante algo aos espectadores de Lalelo. Ai, miña amiga, eu canto que faja falta, sábelo bien por Nuestra Señor. Pero mira unha cousiña, primeiro pejamos as fotos e despois canto o himno do Riego ou se queres todas caldibarras esas. Apréndelo de mí que dicimos todavía que se acaban as javerías. Toda tonteada, miña filla. Na televisión non pode máis que a parvada. Sí, ¿Qué, Juan Carlos, qué tal? Bien, bien. Aquí con vosotras dos se está muy bien. Mira que parecéis buenas personas. Mire, majestad, non é que parezamos, é que tamén somos boas personas, pero se tamén fai unhas construccións preciosas. Que aliste o noso rei, caramba! Estoy diseñando un castillo. Aquí, con vosotras, me entero de cómo vive la gente de verdad. Mirad, voy a presentaros a una amiga. Entra, Diana. Hola, amigas. Dios mío, carai, que se quito as brajas, quedan pegados ao techo. Ay, víboras, todo, que bruta que eres, que hai que tratar con un pouco de clase de respeto a princesa majestad, sabe usted? Ai, que zapatos, cousa bonita, pero que tacos que ten que ter os pés destrozados. Trajo unhas zapatillas do meu Paco, porque non, grazas. Eu tamén os seus pés, majestad, eu tamén os seus pés. Que ordinarias. Ai, Dios mío, se quere fajo uns masajes aquí nos nocellos que debe ir tronzada pola cadera. Non, que non fai falta, ven, que se sente que miramos o que poñen na tele. Séntese aí, excelentísima. Ay. Rei, cambia aí. Yo no sé hacer eso. Para eso tengo los criados. Para que hagan todo por mí, que soy el rey. Déjate así, majestad, que para eso é. Que xa lle dou aquí ao Interplace. Son as últimas declaracións de Hugo Chávez antes de partir. Mira pa aí quen é, Hugo Chávez, que guapo este home. Ai, mi Dios, se o pillo eu, paso pipa cacajuete con él. Y yo meto un repaso que queda no chasis. Pero, ¿por qué no te callas? Porque non me dá a gana que estou na miña casa. ¿Cómo podéis decir eso? Si no vale nada. Mire, majestad, usted é moi guapo, pero este Hugo Chávez non lle merece nada. Parece un osiño. Un osiño. E as cousas que deben salir por esa boca, con machote que é. Ai, cando estás aí dando yo te, mamá. Por favor, esto es intolerable. No lo soporto más. ¿Y tú qué dices? Desde logo é un home moi atractivo. Lembra Madodi. E que corpazo ten, Me marcho. Esto es intolerable. A la gana.
Marcha, majestades, aquí a estes pobres banquetas indefensas. Eu imaginei que sería moi amigo de Hugo Chávez. Este marcha e deixame só con estas dúas. Muller, non te preocupes, que temos moitos temas femininos dos que tratar. Mira unha cousa. Ponte para atrás que se empeza o interrogatorio. Mira, bonita, el ojo ti as almorranas. Que lle botas ou sufras en silencio como a nós? Por favor, víbora, que é unha princesa, hai que tratar de temas elegantes. Mira, princesa, ti que faz, a depilación brasileira ou a outra? Muller, marcho tamén. Pero non marches, que che poño un licor café, Lady Di. Mira, mi hermanciña, marchou espegoteada. Xa te digo unha cousa, fallou-nos a psicoloxía. Debemos de falarlle dorjases. Pa min que os retén. Chegache, pero ¿tú has visto eso? Non, o que? Dice aquí que el Borbón anda por Galicia. Pero, hombre, por Dios, ¿cómo es posible que toleréis esto? A Euskadi ya no viene ni de coña. La última vez que apareció le soltamos un baile de esos con bastones, ¡riau! Y salió escopetado. Ora, pois, a mí, a decir verdad, encántame que veña de visita, É tan humano, ela é por moito máis que ele, Bueno, son moi riquiños. E teñen uns nenos preciosos. Pero, Gallego, ¿qué dices, hombre? ¿Cómo va a ser guapo un Borbón si tienen una cara que parecen de madera? ¿Qué pasa, pasaje? ¿Qué? Ya estamos hablando mal de las instituciones, ¿no? No, si es que tenemos la lengua más larga... Non, jefe, estamos falando dos nosos reis e dos humaniños que parecen. Gallego, no me calientes los huevos. El rey es un símbolo del Estado opresor y punto. ¿Sabes lo que es eso, Borroquita? Te lo voy a decir yo. Eso es envidia. Que si el rey hubiese nacido en Bilbao, habría que veros a los vascos. ¡Qué barbaridad! ¡Qué barbaridades hay que escuchar, Pachi, de verdad! Ah, sí, bonita. Pues si te duelen las verdades, ya sabes dónde están las puertas. Venga, Monse, arreando. ¡Vamos, por la República! ¡Ya! ¿Y tú qué, Gallego? Tú a muerte con el rey, ¿no? Home, eu a dicirlle verdade, a mí non me fixo mal ningún, Ademais din que ven aquí a falar con los políticos ao Parlamento. Pues mira, eso para que veas lo humilde que es el tío, Que no se le caen los anillos por entrar en los parlamentitos eso de mierda que tenéis en la autonomía. Buenos días, gallegos. Qué palacete más chulo tenéis aquí, Oye, una cosa. Vosotros sabéis quién soy, ¿no? Bueno, yo creo que sabe toda Galicia, ¿no? Sabemos todos. Menos mal. Es que con tanto independentismo uno nunca sabe. Al Barbitas aquel, por ejemplo, me dijeron que yo no le caía muy bien. No sé si sigue pensando lo mismo. Os principios e os valores poden cambiar. E iso é normal. Forma parte da nosa vida. Pues me llena de orgullo y satisfacción. He venido a Galicia a darme una vuelta y conocer a las gentes de por aquí. Pero usted, coraje, ¿no? Usted lle bota valor a mí. ¿Qué me dices eso? Yo solo quiero que los gallegos me quieran. Nin o mago Antón é capaz de facer eso. Todo está roto, todo está paralizado, nada avanza, isto é unha catástrofe, isto está a punto de estopar. Pues tranquilo, que no hay como una visita real para serenar los ánimos de los súbditos. Está sendo xa un pouco reserva. Sí, la verdad es que la oratoria no es lo mío. Bueno, hasta luego, chavalotes. O Principiño. A ese que está aí é o herdeiro trono. Sí, é o príncipe. É un grande honor que estea na miña casa. ¡Qué sorte ser príncipe! Sí. Pero, Alteza, a que ven iso de que non quere ser príncipe? É que é moita responsabilidade. Eu quero ser libre e feliz. Mira, como ese trovador que canta sen preocupacións o amor e a primavera. Xa, pero, con todos os respetos, Alteza, a vos tocouvos en sorte vivir unha vida envexable e non un destino miserable como ese Pascual. Pois eu cambiaba a miña vida pola súa. E de feito, bueno facer. Non, Alteza. Rapaz, ven aquí. Que paciencia que ter, sí, di, ven. Acabo de decidir que che vou nomear príncipe e herdeiro ao trono. Vaya, pois, sí que me colle por sorpresa, non? Pois veña, aquí tes o meu selo principesco, símbolo do meu poder.
Agora veña, dame o teu instrumento. E marcho polo mundo a cantarle o amor e a primavera. Adeus a todos. Vaya, agora son príncipe. E que fago? Pois, mandar, que é o que fan todos os príncipes. E podías comezar por darme un título nobiliario. Pois sí, tío Lopo, pois mira, vou te dar o de señor de todas as tabernas. E ademais, agasalloche todas as tabernas e pousadas do reino. Eu? Cortesana da corte. Eu? Pois a ti voute facer cefe dos meus exércitos e almirante da miña frota. É imperiosa. Pois sí, imperiosa. Arcebispa de Compostela. Un momento, Pascual. Perdón, Alteza. Non podes nomear os arcebispos porque o arcebispo son eu. Pois xa non, Xelmírez. Agora o arcebispo é a cabra. E moito cuidado. Non vai a ser que lle dé o señor de todos os exércitos e almirante da flota que che remane o pescozo. O que hai que escoltar, has de arrepentir por estas palabras, Lopo. Pois non sei como un simple crego pode tomar vinganza no señor de todas as tabernas. Arcebispo Xelmírez! E cambiei de opinión. Sí? Eu fun cantar a praza e tiraronme pedras. Pensei que non o fixe ben. Así que quero volver a ser príncipe, que se me dá mellor. Veña. Ara, devolvelle o anel, Zarameto. Toma tu instrumento, moitas grazas. Xelmírez, sí. Acompáñeme muiño. Agora apeteceme ser muiñeiro. E moero grau na pedra. Moi ben, ide adiante, Alteza, que agora vos acompaño. Ai, este rapaz é así, inquieto. Lopo, ti e máis eu temos unha conversa pendente. Xa falaremos cando a súa Alteza se aburra do muiño. Estúpido Pascual. Viches en que lío me meteches por culpa dos teus soños de grandeza? Yo ambicioso. Queredes que vos cante unha cantiga de temática principesca? ¡No! Xoias do cinematógrafo. Boas noites. Hoxe, en Xoias do cinematógrafo, un gran clásico da exaltación monárquica. Sisi Emperatriz. Nunha versión pouco coñecida, na que, como poderedes comprobar, o emperador do Imperio Austrohúngaro está interpretado por un monarca ben coñecido por todos nós. Padre, isto é Sisi, a muller coa que quero casar. Que che parece? No sé, hijo. ¿A qué casa de la nobleza pertenece? Non sei nin siquiera se pertence a unha casa real, pero que sei é que ten o meu corazón. Y no es para menos. La chica es bona. Pero no sé yo si tiene la suficiente categoría para ser la emperatriz del Imperio Austrohúngaro. Xa o sei, padre. Pero estou disposta a renunciar a coroa con tal de marchar con ela. Non penso deixar escapar o amor verdadeiro. Oye, que tu chica se ha marchado. Así que sí, Lady Di. E mire, se non lle pregunto, rebento. A que vai unha princesa como vostede a Santa Comba? Home, é o sitio máis in. Se non te deixas ver por Santa Comba é como se non foses ninguén. Para iso sí que é certo. É a meca do glamour. Que tipas, miña nai. E mira outra cousa. Eu xa lle aviso que non son amigo de meterme na vida dos demais, pero vostede non estaba morta. Iso é o que pensa todo o mundo. Foi unha montaxe para librarme dos paparrachis e así poder levar unha vida no anonimato. Ai, marchou po anonimato. Iso que queda pola parte de Italia, non? A verdade é que a montaxe do accidente aquel quedoume ben chula. Sí, moi bonita, sí. Pero a mí non me colou, Non, eu sempre souben que era unha montaxe, como o de Grace Kelly ou o de Kennedy cando lle dispararon. Mire, os famosos non morren así como así. O Kennedy ainda vin outro día no Gladys. E que te fixo sospeitar? Elemental. Unha princesa non morre na estrada como se fora unha cadela calquera. Moi perspicaz, pero fago favor de atenderlle a estrada. Como? ¡Cuidado! De que paparachi nin que nada, muller?
Aquele foto Paco que atravesou a furgoneta ali nunha curva na Silvosa é o carallo. A pensar que todo o mundo cree que morreu en París. Pois xa ves, Lady Di morreu na Costa da Golada. Sabes onde hai un portal marrón? Si, despois da churrasquería. Écoli cual. Pois xa ves, pasa en París ten máis glamour, máis encanto, como é a xente. Pois terei que comprobar que ela realmente. Mire. Iso que leva na boca é un aparato bucodental, non? Ya va, xa é a xunta da trócola, pero... Sí. Sí, agora sí. Que riquiña era, E que simpática, xa a reina madre tamén. Ui, que dúo facían. Agora a mí o que me preocupa é outra cousa. O seguro, claro. E que seguro? Como pode dicir eso nun momento tan amargo? Sei, os puntos do carné. Que punto do carné? Que polo saco xa non teño ningún. Un accidente con resultado de morte a Garda Civil. A Garda Civil. Que lle den polo saco tamén, home, por favor. Está o corpo quentiño da difunta aínda. Pois non sei, que te preocupa. A mí o que me preocupa realmente agora é como vai tomar todo isto o coitado de Elton John. Elton John? Non pensaba nada. Pois igual lle dá por facer unha canción. Ay, Dios mío, Porcona, que nos iba a decir a las dúas y vamos a estar nun entierro tan multitudinario. Ai, que peniña, miña pobre, mira para aí, loira natural, que ainda andan dicindo por aí que é teñida, mentira. A xente moi mala, como vai ser unha princesa teñida? Malas. Vete, coño, non me deixes que hablar, por menos compórtate nun velorio da realeza. Chiquilla. Ay, Porcona. Pero fíjate en este. Pero... Ay, Dios mío, que auténtico, machibérico Elton John. Amigos, non deixemos que as nosas almas se silencien nestes intres da amargura. Non se asuste, Alteza, pero para min que vai cantar. Esta melodía vai para ti, princesa. And that's it to me, Julie Darling, like a candle in the wind, Julie Darling. Ay, Dios mío, Porcona, que me encanta a mí ese Elton John, millor que Chiquitete. A ti pensas que este é o de verdade? Home, mira pa él que roupa leva, que parece un ministro, é Elton John o auténtico. Boas noites. Ata os que nos sentimos profundamente nacionalistas e republicanos, coidamos que a figura do xefe do Estado español debe ser tratada moito máis respectuosamente, polo que desde aquí... Por que non te callas? Por favor, majestade, un respeto. Eu só intentaba dicir que... Oye, ¿por qué no te vas a dar un paseo que quiero decirle algo a los gallegos? Of course. Hola, gallegos. La reina y yo estamos llenos de orgullo y satisfacción. Espero que os gustase el programa de esta noche dedicado a la monarquía. Yo me he reído de lo lindo. Para terminar, os ofrecemos este bonito recuerdo de una de mis anécdotas preferidas, de Lady Di. Desde logo non se pode ter máis glamour do que hai nesta mesa. Don Xoan Carlos I, o Kaiser Guillermo, Lady Di e o rei das tartas de Mondoñedo. Claro que no, somos gente con mucha categoría. Desde logo non hai nada que poda enturbar esta maravillosa velada. En absoluto. Lady Di sempre igual. Hai que poñerle un pouco de pimenta a isto. Di que sí. Qué bien se pasa cuando se hace humor elegante. Que chispa, temos moito río con vos. Kaiser Guillermo, ¿por qué no te pones el casco? Pero aquí estamos encubierto. Tú eres el Kaiser Guillermo y puedes hacer lo que quieras. Tienes razón. Que broma máis bonita fixemos. A verdade é que isto é unha porcallada. É moi humillante.
pero debo recoñecer que sabedes gastar bromas pesadas. Sí, una broma. Estuvo gracioso, ¿verdad? Bueno, esto fue todo por hoy. Permitidme que me despida de vosotros en vuestra preciosa lengua que tanto nos gusta a todos. Bona nit. Lo dije bien, ¿no? Diego, no me calientes los cojones que me los pones como los altos hornos de Bilbao. Lo que son los cojones, ¿no? Este fotopaco que atravesou o coche ali nunha costana silvestre, non? Sí, realmente, ali. Xa vin eu a pasar. Trae una idea fantástica. Nunca hasta la plaza montaronme pedras. ¿Qué veis? Pensé que no, pensé muy bien. Bueno, vou volver hasta el príncipe, que é o que mellor que me dá. Toma tu instrumento, dame... Volveo a ver. Ay, Dios mío, Marcona. Como canta como un ángel. Esto no supera nin chiquitete. A ti estás segura de que é o auténtico? Home, non hai máis que mirar para él. Mira que fer, el macho men. Ai, pois sí que é o de verdade, tens toda a razón.